O último parte da evolución do COVID-19 na área sanitaria Santiago Barbanza deixa boas novas. O paulatino descenso que viña rexistrándose nas últimas semanas en canto ao número de pacientes ingresados súmase hoxe a confirmación de que xa non hai ningún positivo por coronavirus no Hospital da Barbanza. Un dato que nos remonta aos inicios da pandemia. Cabe lembrar que o primeiro ingreso por COVID-19 neste hospital producíase o pasado 27 de marzo. A día de hoxe, en toda a área sanitaria, o número de pacientes ingresados é de 8, todos no Clínico de Santiago. E dese total, tan só hai un paciente en unidades de cuidados críticos. O número de altas acumuladas nesta área sitúase nas 1.619 e a cifra de PCRs realizadas achégase xa ás 22.000. Aínda así, fontes da propia Consellería de Sanidade sinalan que a situación pode variar nas próximas datas, xa que continúan a realizarse probas diagnósticas.